mulleres vítimas de trata e en situación de prostitución teñan alternativas formativas e laborais, políticas sociais e mecanismos de asilo e protección reais. A práctica de irrupción voluntaria do embarazo non está garantida para todas as mulleres, migrantes ou mulleres entre os 16 e 18 anos. A legislación existente permite que a clase médica máis reaccionaria poida negarse a realizar a IVE é que o Código Penal siga contemplando o aborto como un delito. Exiximos que se realicen de forma gratuita e dentro do sistema de saúde público. Denunciamos a represión cara a quen encabezan a loita polos dereitos sociais e reproductivos. As mulleres migrantes sofren maiores violencias no proceso migratorio e discriminacións xenófobas e racistas. Por elo son necesarias unhas políticas de estranxería respetuosas cos dereitos humanos e unhas políticas públicas que creen alternativas para as traballadoras migrantes en situación administrativa irregular, que loiten contra a súa exclusión e abuso no mercado laboral e as protexan da trata e a prostitución. A notoria expansión que está adquirindo o debate e a demanda dos ventres de aluguer non o esquenzamos de mulleres empobrecidas, que son as que se ven obrigadas a esta forma de explotación capitalista e patriarcal, é un nicho de negocio que mercantiliza os corpos e as vidas das mulleres. A misoxinia percorre a cultura e a ciencia en todos os seus ámbitos, na arte, na literatura, no cine, nas matemáticas, na bioloxía, na enxeñería ou na arquitectura. As mulleres apenas existen no espacio público. Esta invisibilización oculta as mulleres da historia e fai que todas as súas achegas foran e sigan sendo totalmente ignoradas. Exiximos unha memoria histórica feminista que reivindique o rescate o papel e a presencia imprescindible das mulleres en temarios e materiais docentes en todos os niveis educativos e en todos os espazos culturais. Por estas e moitas máis razóns que é necesario que este Concello apoie as accións convocadas para o 8 de marzo. Unha xornada de loita que irán marcada con grandes accións e manifestacións ao longo de todo o territorio galego, onde as mulleres tomarán as rúas para denunciar un ano máis que hai que transformar o mundo, cambiando os modelos patriarcais e capitalistas por modelos de igualdade, xustiza, paridade, liberdade, diversidade e democracia. Hoxe, o feminismo segue sendo imprescindible para reverter a desigualdade, loitar contra a intolerancia e o odio e transformar a sociedade. Por todo iso, o Concello de Fene adopta os seguintes acordos. Primeiro, apoiar as accións feministas que se desenvolvan na reivindicación do 8 de marzo, facilitando con todos os medios materiais, personais e de difusión as manifestacións, concentracións, actividades e actos que convoquen as asociacións de mulleres feministas nesta data, autoorganizando que neste 2020 colocan no centro do debate os coidados e as consecuencias para mulleres galegas do sistema económico, social e político no que vivimos, que non podería sosterse sen coidados que se desenvolven en moitas ocasións de forma gratuita ou a través da precarización de moitas mulleres, comprometéndose a traballar para que os poderes públicos contribuían a superar esta situación. Segundo, enarbolar a bandeira feminista no Concello como símbolo de apoio á loita das mulleres. Terceiro, demandar da Xunta de Galicia o seu compromiso coa realización de estudos periódicos sobre o valor social e económico do traballo do fogar e do coidado, a comenzar por dar cumprimento ao artigo 29.3 do Decreto Legislativo 2/2015 de 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galiza en materia de igualdade e realizar as actuacións necesarias para que no primeiro semestre de 2020 estea en marcha o desenvolvemento dunha nova conta satélite da produción doméstica. Realizar as actuacións necesarias para que neste ano se desenvolva un profundo estudo en colaboración coa Universidade Galega do reparto do tempo nos fogares galegos. Comprometerse a iniciar a elaboración, plan de dignificación e visibilización dos coidados co fin de valorizar e divulgar entre o conxunto da poboación galega a súa relevancia económica e social e as consecuencias que supón para o exercicio dos dereitos das mulleres o desequilibrio que persiste na actualidade, así como as vantaxes sociais dun reparto equitativo dos tempos entre homes e mulleres. Dotar de recursos económicos aos clubs deportivos, sociedades anónimas deportivas, seccións deportivas e agrupacións deportivas escolares que non discriminen por razón de sexo nos seus premios ou recoñecementos que se outorguen a persoas deportistas. Desenvolver políticas encamiñadas á abolición da prostitución como forma extrema de violencia de xénero,
de xénero, executando políticas activas para erradicar todas as formas que teñan relación coa explotación sexual, con especial atención ás ordenanzas de publicidade e todas aquelas que de forma directa ou indirecta permitan ou faciliten o desenvolvemento de actividades encamiñadas á devandita explotación. Eliminar a publicidade discriminatoria ou denigrante das mulleres, ben desde os soportes, publicacións ou transportes públicos, marquesiñas, autobuses, taxis, guías ou información turística, ben non contratando con medios privados que a manteñan ou potencien. A implantar actividades escolares complementarias con formulacións que potencien valores non sexistas contrarios a calquera tipo de discriminación. Que as medidas ou propostas sexan asumidas desde a dotación suficiente para ser levadas a cabo, que teñan seguimento e mínima relación de obxectivos calendarizados para que se poida comprobar a suficiencia orzamentaria, a correcta implementación e a repartición de dotacións. Demandar da Xunta de Galicia a asunción dos programas relativos á dependencia para garantir a súa prestación universal e en igualdade para todas as persoas usuarias, sen que iso dependa do concello de residencia con capacidades económicas diferentes e que fai, por exemplo, os concellos máis pequenos do interior, xeralmente cunha media de idade máis alta, teñan que suspender a prestación dos servicios por non poder facer fronte ao complemento que a Xunta obriga a pagar aos concellos. Transitoriamente, demandar da Xunta de Galicia e do Goberno Central o incremento da súa dotación orzamentaria de forma que se garanta a continuidade dos servicios e se melloren as condicións laborais e salariais das traballadoras. E, por último, levar a cabo accións para poñer en valor e dar a coñecer ás mulleres referentes galegas que son líderes nos seus respectivos sectores para que rapazas e rapaces teñan referentes femininos como, por exemplo, na ciencia ou na tecnoloxía. Algúnha intervención? Procedemos á votación do manifesto. Entón, votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 9, mocións urxentes, non hai ningunha presentada. Punto número 10, rogos e preguntas, Partido Popular. Bueno, primeiro empezar con un rogo, en máximo, tendo en conta que o día 8 de marzo pois é o día de celebración da muller traballadora, e visto que acabamos de ver neste pleno, o comezo da sesión, pois animar as nosas compañeras femeninas. Vaya por diante que eu non teño nada en contra de ningún home, ni ningún dos cargos que ocupe, nin considero que somos mellores, nin peores, simplemente iguales, o que leía a concelleira do Grupo Mixto nesa declaración institucional que se traía hoxe aquí, pelexar pola igualdade e animar a voceira do Bloque Nacionalista Galego que exerza como tal, porque posiblemente o faga, non vou a dicir mellor, pero sí igual de ben que o seu compañeiro. Dito isto, empezamos polas preguntas. A primeira delas, en relación con... Tivemos unhas comisións a semana do 24, se nos decía por parte dos distintos concelleiros que ostentan novas áreas, e podemos chegar a entendelo, que acababan de chegar e que, evidentemente, pois se estaban poñendo a día das distintas cuestións, o cual este grupo municipal pois entende e comparte. Pero cal é a nosa sorpresa cando nas resolucións da alcaldía ou na prensa pois nos atopamos, en primeiro lugar, que vai haber un outlet este sábado. Non sabemos exactamente quen é o responsable desta área, pero sí que nos gustaría saber, primeiro, en relación a esa falta de transparencia que tanto se alude, que é tan fácil e que somos tan reiterativos para xustificar as nosas accións, como pode ser que non se poda dar conta nunha comisión celebrada o 24 ou o día 25, cando houve unha mesa de comercio que se celebrou o día 18 de febreiro, no que foi este goberno alí, o sea, uns días antes desas comisións, e a orde do día, que o vemos nas resolucións da alcaldía cando nos convocan para o pleno, era a celebración dun outlet este día 7 de marzo, a celebración e fixación da data da Fashion Night. En ese sentido, pois queremos preguntarlle
un pouco, que se falou en esa reunión, que nos den conta. Tamén mostrar pois a indignación por parte de algúns comerciantes do noso concello, recordar que este outlet vense facendo desde fai moitísimos anos, bueno, desde que nos recordamos, polo menos desde que estamos aquí na política, que comenzaba daquela, non sabemos se antes tamén, sempre participaron todos os establecementos e queremos saber por que hai determinados establecementos que quedan fora. Sabemos que existe un malestar bastante latente, que incluso non só verbalmente, senón por escrito, se lle fixo chegar a este goberno. En ese sentido, preguntar, primeiro, transparencia, 18 de marzo, 5 días despois me voy a unha comisión e non tengo ni idea porque acabo de llegar. Pois non. Esas dúas cuestións nos gustaría que nos las explicaran. Tamén que vai consistir o outlet, cal vai a ser a aportación do Concello, etcétera, etcétera. Despois, tamén queríamos facer constancia, e xa a modo de anécdota, desa mesa de contratación de Fenemar Vivo. Tamén o víamos nesa resolución, que quedou un pouco bastante feo ese cambio de presidencia e de membros desa mesa de contratación, tendo en conta que a vontade dos concelleiros que formaban parte dela era total e absoluta. O día que se propoñía non se podería acudir, pero que non existe ningún convento por cambiálo, e máis, estando no goberno, se consensuaba cos distintos membros concelleiros da oposición para que pudera virlles ben o día para poder acudir ás mesas de contratación, adaptándose a eses concelleiros. Parece ser que agora incluso nos cargamos os presidentes e os concelleiros. Decir que queda moi feo e que, bueno, demostra a transparencia da moción de censura. Traíamos unhas preguntas tamén. Non llas vamos a facer o concelleiro de Facenda porque solamente lle fixemos unha na comisión e nos dixo que non sabía que lle preguntáramos aos funcionarios. A ver, sinceramente, que un concelleiro vaya a preguntarlle aos funcionarios os criterios para pagar facturas, pois non me parece moi normal. E menos normal me parecería que os traballadores deste concello lle contestaran ao concelleiro, que xa creo que non o faría. Entón, para non poñelos nese brete, estes concelleiros do Partido Popular xa non vai a preguntar. Entón, lle vamos a preguntar ao alcalde, porque foi a última resposta. Pois preguntadelle ao alcalde. Entón, señor alcalde, señor Juventino, as preguntas de Facenda van para vostede. A primeira, que criterio se está a seguir no pago de facturas, se non lo pode explicar. Tamén preguntarlle por unha resolución na que se aproban unha serie de facturas, creo que por importe de 80.000 euros, están firmados na data e marxen da interventora accidental. Nos gustaría saber ese nomeamento, se foi un error na firma dese informe, se hubo unha interventora accidental, porque se recolle así. Despois, de paso tamén preguntarlle, usted do ano 15, do ano 15 hasta abril do ano 18 era concelleiro de Facenda, estamos vendo que no mes de decembro de 2019 e no mes de xaneiro continúan entrando numerosas facturas dun proveedor dun taller que se corresponden ás reparacións de vehículos deste concello, pero correspondentes ao ano 16, o ano 17, un montón delas, e algunha do ano 2015. Mentre estuvemos nos aquí, esas facturas non entraron porque se levarían os expedientes de modificación de crédito. Entón, queremos saber que pasou para que se presenten agora. Decía vostede, cando votaron en contra dese expediente de recoñecemento extrajudicial de crédito para pagarlle os proveedores que emitiron facturas no ano 2019, pero que se correspondían a anos anteriores, decía vostede, incluso facturas de cando gobernaba usted, decía, que nós non temos, usted ten que falar cos proveedores para que presenten as facturas. Pois ahora lle vamos a preguntar por que cando usted gobernaba hai un proveedor que está presentando un número considerable de facturas por reparacións de vehículos deste concello e a está presentando en diciembre do ano 2019 e xaneiro do ano 2020. Vale? Eso nos gustaría sabelo e que nos lo aclarase. Tamén preguntarlle en esas dúas resolucións da alcaldía na que hai un número considerable de facturas correspondentes ao alumeado, a enerxía eléctrica,
a calefacción. Este grupo xa lle reconoceu que esas facturas iban conformadas e se pagaban. Vostede decía desde aquí que usted a revisaba un a preguntarlle se revisou esos 180.000 euros en facturas de enerxía eléctrica e se as comprobou. Despois tamén preguntarlle a usted, en este caso, sobre un documento da Tesorería Xeral da Seguridade Social. Non é que queramos preguntarlle nada que afecte personalmente a ningún dos concelleiros que están aquí presentes. Non vamos a facer política con a situación personal, non este caso, pero non outro, como se lle fixo a un concelleiro compañeiro na legislatura pasada. Non é eso, pero sí que nos gustaría saber se afecta en alguna medida as contas municipais, porque se denegou por parte da Tesorería Xeral da Seguridade Social unha modificación na alta dun concelleiro, en concreto de usted. Nos podería decir cal foi o problema. Tamén, en relación con estas cousas que non se sabían na comisión, nos atopamos que este fin de semana houbo unha competición de judo. Decirlle o concelleiro responsable, o concelleira de deportes, o responsable da área, sinceramente, non lles pode sorprender, non houve presentación, o sea que non lo sepamos todavía. Pedimoslle disculpas. Simplemente requerirlle o responsable da área que, por favor, na comisión non se sabía nada e resulta que había unha competición de judo, ou a non ser que nos diga non foi o día anterior cando preparamos, que o cual nos estrana bastante. Despois, ese sí que non lo sabemos, o señor concelleiro de Cultura, vemos nunha resolución da alcaldía que vostede vai a pedir unha subvención para o Festival das Ondas. Un festival que se iniciaba na legislatura pasada por parte do concelleiro de Promoción Económica, Turismo, entre outros, e que vostede, precisamente vostede, nese caso nin a voceira, nin o alcalde, nin o vicevoceiro, etc., vostede criticou, aínda que sí alabou o cartel, criticou ese festival. Nos gustaría preguntarlle, con ese importe moi considerable que usted solicita para ese festival, se vai a continuar coa idea orixinal, aínda que me imagino que a súa idea será melloralo, ou se lle vai dar un cambio e que motivou para que vostede aposte por continuar con un festival que tanto criticaba cando estaba na oposición. Despois, queríamos preguntar que tamén na resolución na renuncia do arquitecto técnico que estaba a prestar servicios nunha acumulación de tarefas neste Concello, un dos motivos que esgrimía era que a súa aportación non supoñería unha solución aos problemas que existen na oficina técnica deste Concello. Dende aquí, queremos preguntarlle, unha vez visto e analizado ese escrito de renuncia, nos gustaría saber cales son as alternativas que plantexa o Goberno para subsanar os distintos problemas que existen na área de urbanismo. Tamén queríamos preguntar quen dá as órdenes á empresa privada que se dedica á limpeza ou ao mantenimento deste Concello. Nos gustaría saber quen dá as órdenes de servicio, quen as encarga, se é un concelleiro, se é un traballador, non podemos decir un encargado porque igual xa non, ahora mesmo non sei se existe un encargado. Entón, queremos saber quen dá as órdenes, se as dá o concelleiro responsable ou se as dá esa empresa de servicios ou se as dá un encargado. Tamén queremos saber que vimos que estes 2 días que en estes días se asfaltaran 2 baches. Foi algo moi sonado e moi publicitado. Sabemos que estes baches foron cubertos e reparados con aglomerado frío, pero non o sabemos por coñecementos técnicos. O sabemos porque os deixou encargados, comprados, o concelleiro anterior de servicios. Pero que sí nos gustaría preguntar dende aquí
despois de todas as leccións que se nos daban, se para o xuizo da persona que debeu de encargar esta actuación se cumplía, se ese rebacheo é un rebacheo, se se pode considerar un rebacheo, se técnicamente a limpeza do oco, o cubrición, a reparación, se considera óptima, para a estabilización da rúa, e se existe algún informe técnico anterior que avalase esta actuación en eses dous baches, un á altura do Casino de Perlío e outro na estación. Se nos poden contestar todo isto, pois yo agradeceríamos. Mire, tamén queríamos facer un rogo na Rúa do Teima, cando se amañou a calle, pois, evidentemente, se previron unha serie de volardos para permitir a entrada nos edificios dos soportais. Dende aquí, pois, lle pedimos se poden pasar por ali a reparar un que está caído e outros que están, pois, que non están en bo estado. Tamén queríamos preguntar se se pagou a subvención a Cáritas, saber se houve algún problema o día 22 de febreiro, sábado, no cementerio municipal, se era verdad que estaban as persoas, tiñan autorización de permiso as persoas, aos traballadores do cementerio, se tiñan unha autorización de permiso para ese día, e se houve que chamar algún para que viñera porque tiña o permiso concedido. Tamén veíamos hoxe no periódico, no xornal, na Voz de Galicia, ese veciño de Fene, ese usuario de servicios sociais de noso concello, e queríamos saber se ten coñecemento o goberno, se vai a tomar algunha alternativa e se vai a promocionar a axuda que solicita ou como vai a actuar neste caso. E, por último, queremos preguntarlle ao señor alcalde se ten previsto ir á Diputación o lunes. Nos gustaría que nos contestase, porque o luns temos un pleno extraordinario para o sorteo das mesas electorais. Dende sempre, sobre todo cando nos estamos no goberno, os plenos sempre tiñan que ser a solicitude do Bloque Nacionalista Galego e da concelleira do Grupo Mixto, tiña que ser pola mañá ás 8:30, ás 9. Resulta que o pleno de Constitución, donde se deron contas no anterior pleno extraordinario, foi ás 2:15 da tarde porque o señor alcalde, con outro membro do goberno, foi á Diputación. Non mentiu, era certo, o vimos. Entón, queremos preguntar a que se debe que volva a ser o pleno extraordinario, que por tradición, porque estamos todos acostumados e porque o solicitaban vostedes dende sempre, cando gobernaban na oposición, pola mañá, ás 8:30, ás 9, tal, como pode ser que volva a ser ás 2:15. Nos gustaría saber se vai vostede a ter outra reunión na Diputación, que dende aquí lle decimos, que se para o ter réditos para o noso Concello, pois non pasa nada como se hai que facelo ás 3:30 da tarde. Nada máis. E preguntar tamén pola nosa compañera que xa preguntábamos, que son xa este o cuarto pleno no que non comparece. Decía a señora Mar Piñeiro no pleno da moción de censura que se encontraba mal de salud e que presentara ese mesmo día, ela, Mar Piñeiro, non Marta, por Dios, un escrito por rexistro xustificando a súa baixa médica. Sí, o decía, está recollido aí. Mas por máis que miramos os 6 que estamos aquí, ese informe médico non aparece. Decir que se atopa mal o que lle manifestamos no último pleno, desexar de a súa pronta recuperación e nada, simplemente interesarnos pola súa situación e que exista unha melloría pronto ou se a mellor por un tema de traballo, non o sabemos. Bueno, vamos por orden. Empezarei eu intentando contestar as preguntas que se nos fan e despois pasarei a cada un dos concelleiros e concelleiras. Nos volven a preguntar que realmente é curioso por non decir outra cousa,
cal é o criterio para o pago de facturas? Mire, un dos máis importantes, lle digo eu, un dos máis importantes é que pasen os concelleiros e concelleiras do Partido Popular a conformar as facturas que non teñen conformadas. Ese é o primeiro, porque mentras non se fai iso, non podemos proceder ao pago desas facturas. Sábeno perfectamente. E saben perfectamente que, según siguen entrando facturas, se lles chama e en algunha ocasión tardaron máis xa de 15 días en vir a asinar. Eso é certo e non hai discusión. Non vou discutir eso. Non vou discutir eso. Entón, ese xa é o primeiro criterio. Lles pedimos desde aquí, que tamén poderéis facer algún rogo, que, por favor, cando os chamen, acudan o antes posible ao Concello para asinar facturas. Pero ese é un dos criterios principales. Outro criterio, que se poidan pagar e que estén conformadas correctamente. E, lóxicamente, hai outro criterio por parte deste goberno. Xente a que se lle debe centos de miles de euros en este Concello, intentar, polo menos, axilizar esas facturas canto antes. Saben vostedes, e se non o saben, aínda é máis grave, que nos atopamos con que se deben en este Concello casi 1.100.000 euros. Por favor, non o neguen, porque eso están en papéis que dá a intervención municipal e que vostedes mesmos nos presentaron o día 6 de febreiro. Se deben máis de 1.057.000 euros en ese momento aos proveedores do Concello. Hai proveedores en este Concello que non cobran dende o mes de xullo do ano pasado. Entón, se me quedaba unha pregunta. O criterio, bueno, se acabo despois máis fai, pode ser. Ese é o criterio que estamos intentando poñer ao día e pagar as facturas en canto van chegando. Me falaba vostede de unha relación con un tema de interventor accidental. Pois posiblemente sea un erro porque non houbo. Non lle vou a un podo, pero bueno, posiblemente sea un erro. Despois me falaba de un proveedor. Mire, lle preguntaría tamén cantos proveedores ocurriu eso con un proveedor que presente facturas. Pois me gustaría saber por que non as presentaron antes. Se lle pediron explicacións. Espero que estes días teñamos tamén a aclaración, porque tampouco entendemos. O que non entendemos porque non presentaron esas facturas en todo este tempo. Non o entendemos. Entón, se lle están pedindo explicacións porque posiblemente, pois bueno, vaya a haber algún problema, lóxicamente. Do tema de enerxía, dos 170.000 euros este xa lle digo que non, pero mire, se volvemos sobre este tema, esta semana, non quero mentir, non sei se foi o lunes ou o martes, houve unha reunión outra vez en este Concello con personal de Naturgy, chamenlle ora como queiramos, e nos volven a traer outras relacións de facturas desde finais de 2017 ata o mes de xaneiro deste ano de impagos por parte do Concello. Que lles parece? Temos unha relación, toda factura a factura, que temos que analizar. Non sei por que non as pagaron vostedes. Para máis, son facturas que, en este caso, creo que casi todas son fáciles de comprobar. Nos traen unha relación porque nos din, o sea, que isto non é, creo que non é para falar aquí, pero bueno, que ustedes insisten tanto, pois hai aí outros varias decenas de miles de euros que non se lles pagaron. Incluso se non as damos sacado nós, chamaremos, bueno, a quen for responsable, a ver se non lo poden explicar para que non paguemos algo que non debemos. Pero bueno, temos aí unha relación de facturas que nos acaban de traer. Entón, bueno, preguntar por estas cousas a veces... Sí. Non lle vou a replicar, eso xa se verá. Mire, que a última pregunta de facturas que me quedou aquí apuntada, perdón, se se pode preguntar, a podo preguntar, que por que... Podo preguntar ou non? Non vou a contrastar esa información, simplemente que quedou unha pregunta por facer. Por que se devolveu a un proveedor todas as facturas que tiña pendentes de pago, en concreto a un proveedor de servicios eléctricos, o Concello, simplemente eso. Ben, continuo. Preguntas ao alcalde. Falan de unhas altas na Seguridade Social. Creo que tampouco correspondería ao pleno, pero lle explicamos. Hai un erro cando se dieron de alta. Hai un erro. Se dieron de alta con a data equivocada e se pideu esa corrección.
claro, como é normal en este caso. Non, se denega a corrección. É normal que a deneguen, pero bueno, se fixo, pero que queren, pois sencillamente, porque se presentou fora do plazo, pero que, vamos, me parece que salga isto no pleno, se presentou fora do plazo, porque tiña que presentar a alta, e cando queres correxilo, xa, pero cree que ten que dar, non se pode falar eso nunha comisión. Bueno, ben, pois é iso, sencillamente, houve un erro, claro, eso normalmente, ese tipo de erros non se corrixen, que lle parece? Bueno, pois eso, que quede aí reflexado. E despois tamén me falaba sí, do tema do cousa da alcaldía, creo que, sí, ainda queda aí, o do pleno. Non, mire, pode haber varios motivos, incluso agora había unha reunión, bueno, tiña que ir á Diputación tamén, mire que curioso, pero bueno, quedou solucionado, de outro xeito e podemos prescindir de ir para a Diputación. Pero mire, hai 5 días, eso saben, ou deben de saber, que hai 5 días, o primeiro día é o sábado, lóxicamente non se fai pleno nin o sábado, nin o domingo, entón quedan 3 días hábiles. O que quixemos foi facelo o primeiro día para que haya moito máis plazo. Entón, para que fora o luns, teria que ser a última hora. Si fora o martes, ao mellor, poderíamoslo facer a primeira hora, pero como queremos que haya máis tempo para notificacións e todo eso, por eso se puxo en esa data. Que lles parece? Hai máis tempo para todo o mundo. A esa data, a esa hora. A esa data, a esa hora, pero digo, porque así se fai o primer día, senón, ao mellor, hai menos tempo. Canto máis marxen demos, mellor. E é por eso. Me comentaban, mire, por que se devolveu a un proveedor as facturas? Bueno, pois teño que mirar a todas que se devolveran desde o Concello, desde a intervención, despois do registro. Teremos que consultalo. Non sei por que se devolveron todas a un proveedor. Comprobarémolo. Algún motivo habría, digo eu, pero se comprobará. E, bueno, entón, empezamos, bueno, pois, temas de servicios, a concelleira de servicios, de obras e servicios. Pois a verdade é que empezar con temas de servicios e obras é un pouco complicado. Primeiro, porque non hai xente, e segundo, porque non hai xente. Antes tampouco, pero non hai xente. E por eso as cousas están como están, tampouco se taparon máis baches. Igual ese bache quedou mandado por outra persoa e foi unha medida provisional, porque non hai partida orzamentaria para poder facer todas esas cousas que nos gustaría. Tamén gustaríanos saber e atopar todas esas partidas e todas esas justificacións e todas esas reservas ou non reservas de crédito para poder encauzar o que sería a Concellería de Servicios e Obras. Con respecto ás facturas de electricidade, o bo era que se aclararan os conceptos desas facturas. Non se devolveron. Pedíronse en algunhas delas o viernes pasado, si el pode, o señor alcalde ten razón con unhas, pero hai outras que están pendientes de aclarar por parte da empresa. A Concelleira de Servicios e de Obras reuniuse o viernes con unha desas empresas para poder aclarar os conceptos que se recollen nesas facturas, única e exclusivamente. No obstante, os concelleiros que saliron, pois probablemente teñan máis claros os conceptos e estaría ben que iso foi o que se falou con esa empresa, única e exclusivamente. Entón, hai que ter todos os datos. Porque eu, persoalmente, reunirme con esa empresa e quedou sobre a mesa claro o que era necesario, única e exclusivamente. Non é vontade deste goberno, si, ter os proveedores descontentos. É vontade deste goberno, si, que os traballos que se fagan se paguen. E, se non hai cartos, os traballos quedarán ou levarán outro ritmo. Pois, se non hai cartos agora, entón temos un problema, claro que sí, pero eso verase. A transparencia, como vostede di, é fundamental. Entonces, vostede dime se esos dous baches cumplen. Non cumplen. Non estou satisfeita deles.
pero non digo como o concelleiro Saínte que sí que cumpren. Sí, entón, en canto ao respeto a quen dá as órdenes e demais, non sei se vostede sabe que o encargado volveu. Sí que está traballando. O que ocupa a plaza de encargado está traballando. Está traballando. Déixame acabar, porque creo que non é o seu turno de pregunta ni de réplica, como vostede me di a min. Vale, perfecto. Entonces, eu todas as mañás falo ca xente de obras, sí? Falo ca xente de obras. Distribuxe o traballo, co cual, tanto concelleira como traballadores de obras e servicios, sí, hai comunicación. Polo tanto, sábese perfectamente o que se está a facer día a día. Vale? Quen o fai e onde está. Entonces, non como anteriormente algún concelleiro lle preguntou ao goberno Saínte onde estaban, que facían en determinados días e non se sabía. Entonces, leccións de moralidade as xustas. Eso por un lado. A segunda cousa que preguntaba vostede era referente ao tema da nosa compañeira Marta. Sí, decirlle que onte volveu a traer o seu papel no que especifica o que ten que especificar, pero pola Lei de Protección de Datos non vai meter por rexistro. Si, xa bastante ten co seu estado de saúde como para que vostede faga coñas todos os días cando se pregunta aquí. Entonces, un pouco de respeto á súa persoa e ao seu estado de saúde, que, por circunstancias, sí, non é todo o que quixéramos. Entón, onte estuvo aquí, e probablemente vostedes son coñecedores de que onte veu aquí. Veu traer un papeliño no que xustifica o seu estado. E creo que xa basta que cando ela este en condicións de vir, virá, sí, pero neste momento creo que xa sobra todas esas desconfianzas e todas esas burlas que vostede fai con respecto a un estado de saúde dunha persoa. Para min é fundamental que a nosa compañeira Marta este ben de saúde para poder incorporarse ao seu traballo. Sí, ao seu traballo como concelleira. Entonces, ela ten aquí un posto de concelleira, no que agora mesmo, polo seu estado de saúde, polas súas circunstancias persoais, sí, non pode ocupar. Entonces, agradeceríalle no seu nome que deixáramos de facer, sí, esas dúbidas ou de poñer tanto en tela de xuicio o seu estado de saúde. Ao ser un tema de saúde, non vamos meter por rexistro. Aquí, non vamos meter por rexistro porque ese papel pon o seu estado de saúde e cremos con 20 que non se meta por rexistro, tal e como ven. Entonces, tendo en conta todo eso, agradeceríalle, non por nós, sino por ela e pola súa familia, que deixáramos en paz o estado de saúde da nosa compañeira Marta, sí, e que nos centrásemos noutra cousa. Nós intentaremos solucionar e cubrirla en todo este tempo que ela non poida estar con nós. Pero agradeceríamos, por favor, que non siga preguntando polo estado de salud da nosa compañeira Marta. Agradeceríallo de verdad. En canto ao seguinte tema que vostede preguntaba con respecto ao comercio, voulle contestar eu agora que estou aquí tamén. Sí, o tema de... Si non teñen que un 20, si non... O que? De que? Vale, pois non pasa nada. Contéstallanos a miña compañera Ana, non pasa nada. O único, se me pode contestar quen dá orden, que iso é o único. Quen dá orden? Usted, o encargado, a empresa privada. Quen dá orden? Non me escoitou? Non me escoitou? Algunha... Pois non se preocupe, para a próxima comisión xa yo explico. Hola, boas tardes. Si non teño ningún inconveniente en contestar eu, si ela non vale, si non lle parece ben que ela o fago eu, non teño ningún problema.
Perdón, como si lle pediría Nos contestamos. un pouquiño como de si o señor seriedade. Polo, bueno, en referencia a pregunta de a fashion, perdón, de Oulet, creo que vou contestar eu, Polo non é a súa consellería, polo tanto, mellor contesto eu. Pero antes me gustaría facer un matiz, que cando se este falando de unha compañeira, perdón, señor alcalde, perdón, é miña compañeira, a ver, vale. Concelleira Mar Piñeiro xa fixo unha serie de aclaracións ao respecto. Vale, nós estamos aquí, a ver, se unhas señoras son incapaces de contestar as preguntas desta oposición, xa fixeron o manifesto. Faga o favor, vamos a intentar levar o pleno ao que temos que leválo e non a facer a enredar, por favor. Pois é o que están facendo, enredar. Por favor, deixe, ten a palabra, quen ten a palabra. Despois, bueno, ten a palabra a concelleira para contestar as preguntas e aclarar o que lle parezca. Creo que se fixo sempre aquí. Bueno, vostede quere que siga o pleno ou o que quere é que non se fale? Bueno, pois se fai o favor, ten a palabra a concelleira Ana Basoa. Ten a palabra a concelleira, por favor. Alcalde, lle estou preguntando, me pode contestar? Estou preguntándolle a usted. E usted é o que ten que poñer orde neste pleno. Lle vou decir unha cousa que quero facer unha aclaración. Estou preguntando con toda a educación do mundo. Mira, vou ter que chamar a orde. Vou ter que chamar a orde. Porque señamos a orde. Sí, porque non está deixando continuar o pleno. Porque señamos 6, e que non temos por que non está vostede deixando continuar este pleno. Dialéctico e o discurso de alguén que non quere contestar as preguntas que se están a facer, simplemente pedirlle eso, que se centre o pleno nos temas políticos. Si fai o favor, quen fixo a pregunta foi vostede, pero bueno, mire, lle vou comentar unha cousa, para que quede claro. En estes plenos vamos a intentar falar do que son asuntos do pleno. E vamos a intentar, sí, eso yo digo, para que tamén, ao mellor lle teña que chamar eu a atención para estar medio coas bromas de xente que está enferma, que non ven a conto. Claro, hai os míos sí, pero non ven a conto. Pero é igual, eu ve que a deixei falar, entón, bueno, pero vamos a ver, se dan conta o que están facendo, non? Lles vou decir que non se vai transigir esta feira nos plenos, vale? Non, os plenos están para o que están. O que queira montar o numerito e o circo, os monta fora despois, vale? Entón, por favor, cando ten a palabra un compañeiro, respeten, e se queren despois, pidan aclaracións. Ben, grazas. Simplemente, si me permite, un pequeno matiz, por que sempre se pregunta por nosa compañeira nos plenos e non se preocupa cando nos vemos pola calle, por exemplo, de preguntar por a súa saúde? É algo que sí que me intriga. Logo, referente ao tema de Oulet, non participaron nada máis que os que pertencen á asociación, porque nós só podemos, como axuntamento, axudar, o sea, colaborar coa xente que pertenece á asociación. A ver, perdón, é que non sei por que se está reindo. Ten algún problema? Sabe que me está dando ganas de decirlle? Que lle contesto na comisión. Porque a min, seu tono de burla e súa muesca de burla é que non me dá a gana de aguantarlo. Entón, como non me está deixando falar e ainda encima se está burlando de min, lle contesto na próxima comisión. Señor alcalde, isto sí que non o vou a consentir. Mira, en ningún momento lle fuixen burla eu a esta señora. Eu o que creo e que quero que quede aquí constancia é sinceramente que o mellor é que usted é incapaz de contestar esta pregunta. Porque, mire, agora estou falando eu. Señora Berto, eu non lle facei o respeto en ningún momento. Señora Berto, por favor. Se vostede escoita algunhas risas, non proveñen de mí. Vale? Señora Berto, por favor, non volvo outra vez. A concelleira lle contestará en comisión, punto. Xa pasou así máis veces, en este pleno. Casi sempre gobernando con vostedes. O sea, que non pasa nada, vale? Concelleira de Servicios Sociais, as preguntas que lle fiz. Bueno, vamos a ver, con respecto á subvención de Cáritas, pois mire, terei que preguntar, porque cando estábamos nós se pagaban en xaneiro.
ou a finais de dicembro ou a principios de xaneiro. Eu non recibín ningunha notificación de que estiveran pendentes, polo tanto, preguntarei por si acaso seguen pendentes e yo contestarei na comisión. Con respecto ao tema de usuario que ven na prensa, bueno, a mí me fai gracia que me fagan esta pregunta, basicamente porque este é un expediente que ven dende o mes de outubro, preguntamos por este expediente, non eu personalmente, pero preguntou outra compañeira nunha comisión, e a resposta que se nos deu é que non era un tema de Concello. Entón, en vista de que na prensa saen datos persoais deste señor, eu lles podo explicar as circunstancias, pero nunha comisión, ou se queren vir falar comigo. Calquera día, en toda a mañá, estou no Concello, se non estou aquí, estou en Servicios Sociais, todos os días. Entón, debido a eso, a protección de datos, e xa que el dá o seu nome, bueno, pois non quero entrar en explicacións, porque me parece que non é o sitio adecuado para esas explicacións. En calquera caso, si quero matizar, como vostedes xa saberán, porque deben de sabelo, que non é certo. Por outro lado, quero responderlle a outra cousa que dixo vostede, porque é a segunda vez, en os últimos 2 plenos que tivemos, é a segunda vez que vostede fai fincapé neste asunto, e eu quero aclarar, porque creo que vostede ten confusións mentais. Vamos a ver, con respecto aos horarios dos plenos, eu sempre dixen preferentemente a primeira hora, pero me adapto, Que as miñas preferencias sexan a primeira hora non quere decir que eu, se un pleno se pon ás 2 da tarde, non veña. Me adapto, sempre yo dixen, ao señor Galego. Si pode ser a primeira hora, se non, me adapto, vale? Entón, polo menos, nós, bueno, pois cando falamos de plenos, preguntamos e consultamos. Non como vostedes, non sei agora, pero non como vostedes cando... É que somos 9 que non preguntaban, vale? Nada máis. O tema de Cáritas eu contestarei na comisión cando este informado. Concelleira de Deportes, tema do xudo. Bueno, no que respecta ao campeonato de judo que hubo o fin de semana, pois na comisión non din conta porque estaba xestionado polo anterior goberno, entón eu non tiña máis información que xa tiñades vos. E nada máis. Concelleiro de Cultura, Festival das Ondas. Hola, boa tarde a todas e todos. Bueno, en canto ao Festival das Ondas, primeiro realizar unha aclaración. Eu nunca critiquei o Festival das Ondas. Eu critiquei unhas palabras do anterior alcalde que criticaba unha actuación aquí. E fixen a comparativa co Festival das Ondas. Non podo criticar algo do que eu son asiduo e me gusta, evidentemente. E decía que ese sí que era un festival para minorías, cando esa persona criticou unha actuación aquí no que villeron milleiros de personas, dicindo que era un festival, o sea, unha actuación para minorías. Esa foi a crítica. Nunca critiquei o festival. Evidentemente se pediu a subvención e sí que trataremos de darlle unha pequena volta. Respecto ao cemiterio, Concelleira de Persoal. Boa tarde a todos e a todas. Esta concelleira si estaba enterada dunha problemática que tiña un traballador do cementerio e se subsanou perfectamente, si tiña permiso, bueno, fun informada e se fixeron as medidas oportunas para que o servicio transcorrira normalmente. Non queda entonces ninguna... Sí, queda unha pregunta. Hai dúas. Cal, por favor. Sí. Queda a renuncia en relación coa renuncia que está, bueno, as solucións que se prevén na oficina para solucionar o tema. Na renuncia establecía a renuncia do arquitecto técnico que estaba en acumulación de tarefas. A pregunta era a seguinte, que decía que non era a súa posición neste Concello, a solución aos problemas que existían na oficina técnica. Entonces, en aquí lle preguntamos que alternativas propón o goberno para solucionar os problemas que existen. Non tiña notado. Persoal ou... Problemas de persoal en este Concello, por desgracia, hai moitos desde fai moito tempo. Entón, estamos mirando como cubrir moitas das plazas e moitos buscando solucións de todos os problemas que veñen de un tempo para atrás. Serán informados na seguinte comisión de algunha medida que se teña que tomar. Bueno, en principio non hai ningunha outra pregunta. Daríamos por rematado este pleno. Temos dúas palabras pedidas.
Entón, por favor,